Creo que os máis de 200.000 euros que destinamos entre a Consellería de Medio Ambiente e a Consellería de Mar todos os anos a manter este observatorio son os cartos mellor invertidos, porque nos dan coñecemento que, como digo, é básico para poder acreditar diante de toda España e diante de toda a Unión Europea que en Galicia facemos ben as cousas, que nos gusta ter datos, que nos gusta ter estudios, porque solamente con datos e con estudios seremos capaces de acertar no modelo de xestión de todas as especies que queremos explotar no mar de Galicia. Todos estes datos do observatorio son fundamentais para seguir avanzando e, polo tanto, damos un salto e o salto é entregar no Parlamento a lei para que sexa enriquecida polos distintos grupos políticos e a partir de aí quédanos un traballo que xa está avanzando a Consellería do Mar como esa estrategia da economía azul que non se podría facer se non partimos de datos científicos como os que hai na Xunta de Galicia e dos que hoxe tamén nos louvamos, non? E fomos quen de sostelos ao longo do tempo. Tanto a titular do Mar como a de Medio Ambiente a bordo dun buque achegáronse ao lugar no que está emprazada a dita boia. Ademais dos parámetros meteorolóxicos e oceanográficos habituais, incorporáronlle novos sensores para optimizar a recollida de datos e ampliar así a información obtida das condicións do mar. Eses traballos de mellora foron realizados polo CEDMAR, órgano responsable do mantemento da rede de estacións automáticas do Observatorio Costeiro de Galicia, para proporcionar información de calidade aos distintos sectores vinculados co medio mariño. O observatorio, que leva operativo case 2 décadas, suma a estas plataformas automáticas unha rede de mostraxe conformada por 43 estacións oceanográficas e a Rede Galega Meteorolóxica, integrada por 160 instalacións de toma de datos. A esta labor engádense outras tarefas como a elaboración de modelos numéricos de predicción e reanálise, a xestión da información e a realización de produtos e servizos específicos para os usuarios finais.